Temos unha visión integral da política, unha visión que inclúe unha defensa a ultranza das liberdades, dos dereitos, da soberanía, do dereito a existir, do dereito a decidir, de falar, non como unha riqueza, sino porque é noso, porque é a nosa lingua, e ademais de facelo en calquera foro. No Parlamento Estatal non se pode, pode ser no Senado, e no Parlamento Europeo, si poidemos, porque usamos a nosa lingua tamén, aínda que se reiran aqueles señores do PP que van ali simplemente a presentar dúas preguntas parlamentares, como é o caso do señor Mayor Oreja. Hoxe, polo tanto, falamos do déficit democrático e falamos da lonxanía das institucións europeas. Bruxelas está lonxe pola distancia, está lonxe pola distancia física, está lonxe porque as decisións son moitas veces tomadas de xeito alleo, pero Bruxelas tamén está lonxe porque os gobernos queren que este lonxe, cando lexislan nesa distribución tan inxusta da PAC, que decía Edelmiro, cando lexislan alonxando a política pesqueira da primeira nación pesqueira de Europa, cando non recoñecen que a pesca artesanal exista, e tamén cando descoñecen ou non ven ou non queren ver que aquí temos dereito a producir, temos dereito a existir, temos dereito a vivir, e tamén temos dereito a rir, que non nos quiten o último que nos quedan, que o dereito a sorrir e o dereito a construir o noso futuro. Esa Europa das dúas velocidades, que se falaba hai anos, xa non é de dúas velocidades, é unha Europa de múltiples velocidades, pero sobre todo de múltiples freos, lousas, que decía Alba Nogueira. Hoxe hai moitas Europas, hai a Europa dos povos maltratados, hai a Europa de quen oprime e, sobre todo, hai a Europa de quen se aproveita desas minudencias e desas injustizas. Os inquéritos a nivel estatal din que o 50% da poboación do Estado español non cree na Unión Europea. Se facemos unha enquisa en Galiza a día de hoxe, desgraciadamente non hai medios de comunicación na Galiza, dos maioritarios, refírome, que fagan enquisas deste tipo, o descrédito da Unión Europea seguramente sería moito maior. Esta Unión Europea, que naceu como unha comunidade de dereito con rango de organización internacional e que propiciaba naquelas fermosas palabras a integración dos Estados e povos de Europa, quedou nunha vaga idea, quedou nunha idea política que foi suplantada pola cuestión económica, que foi suplantada sobre todo por unha versión monetarista, economicista, pola sacralización da competencia fundamentalmente. A Unión Europea consolidou nos últimos anos a sacralización da competencia e pasouse dese mínimo objetivo político co que nacían as primeiras comunidades nun momento de paz, de posguerra, no que había, ao mellor, unha certa esperanza, pasouse a facer un proxecto que non ten nada a ver cos povos europeos, que non ten nada a ver coas sensibilidades e que non ten nada a ver xa a día de hoxe cos dereitos sociais. No caso da Acta Única, despois do allamento da dictadura e despois de aquel momento, pois no que Europa parecía unha esperanza, non houbo realmente un espírito crítico e entrouse na Unión Europea sen espírito de ningún tipo, pois, de criticismo ou de alternativa. Pero xa o BNG advertía naquel momento que había que ter cuidado e advertía que a negociación era un fracaso cando se fixeron as negociacións de adhesión e ese pecado original que establecía que a nosa flota pois partía, por exemplo, no caso da pesca, dunha situación de inferioridade porque o principio de estabilidade relativa, que nisiquera está escrito, e que é un principio que di que hai seis flotas europeas con menos capacidade pesqueira que a nos e que teñen moitos máis dereitos de pesca, moitas máis cuotas de pesca, e, sobre todo, que deciden, sen que este escrito ningures, xa poñen como unha traba dende que entramos. Polo tanto, que legitimidade democrática é cando nesequera hai unha norma escrita, non? Despois,
de ese proceso, pasamos por Maastricht, pasamos por Lisboa, pasamos polo Pacto de Estabilidade, xa citado antes, pasamos tamén por estes dous últimos mecanismos que foron impostos casi de xeito automático, e vimos como no Congreso das Deputadas e Deputados o debate que se realizou foi simplemente un debate, non houve un referéndum como houve noutros estados, e tamén pasamos por esa planificación da andaina neoliberal a través dos documentos legislativos e a través dos tratados. Unha planificación que, como decía Carlos Aymerich, ven de tempo atrás, é xenética, pero que, en definitiva, o que fai é producir a marxinación dos povos. Ese pacto de estabilidade de 1997, como sabedes, que marca unha das inflexións máis profundas desta falla de déficit democrático e, sobre todo, da falla de democracia nas decisións, impoñía sancións moi duras aos Estados membros que non cumpliran os criterios de reducción do déficit e de inflación. O BNG, naquel momento, deu un debate fortísimo, un debate interesantísimo, defendendo unha cuestión tan básica como é a democracia, defendendo que, cando se falara do Tratado de Maastricht, había que ter en conta os sectores productivos galegos. Non triunfamos nese momento, pero eu creo que quedou na memoria do nacionalismo e tamén na memoria da sociedade galega, que agora, tantos anos despois, nos tiñamos razón. Tiñamos razón con aquela previsión, con aquel diagnóstico, tanto feito co Tratado de Maastricht como co Pacto de Estabilidade. No ano 2008 foi un momento tamén de gran inflexión no déficit democrático. Lévase falando desta cuestión, hai máis de 20 anos na Unión Europea, pero creo que o ano 2008 hai que citalo. Xa estábamos na situación de crise, a crise asoballaba as sociedades europeas, endurécense os criterios dese pacto de estabilidade e consolídase como regla de ouro a austeridade. Eso ten unhas consecuencias na legislación e nas sucesivas reformas e recortes que se realizan en toda Europa, e sobre todo porque a Troika decide endurecer naquel momento porque vía que era a única forma de legitimar non democráticamente, pero sí automáticamente, esas imposicións de recortes. Pero o caso máximo, que ademais este momento que estamos sufrindo e padecendo, foi o ano 2011 e 2012, cando se planifican os dous pactos, non? Os denominados pactos e mecanismos de estabilidade e o pacto de gobernanza. En ese caso, no caso do Estado español, o Partido Popular e o Partido Socialista consinten e pactan no denominado Pacto de Europa para decidir que efectivamente que entren eses pactos automáticamente, que se consolide a deudocracia, que se consolide o pagamento a débeda no artigo 135 da Constitución como objetivo máximo e como decisión. Ademais, quero volo citar porque ten moitísimo interés, di, establécese como prioridade absoluta o pagamento da débeda e do capital e créditos concedidos para o financiamento da débeda pública. É isto democracia ou é deudocracia? Que pensades? Creo que fica claro, non? Estas reformas legislativas que acabaron facendo o mundo ao revés, que acabaron facendo que, en vez de soster os bancos aos estados, foran ao final os estados os que teñan que soster os bancos, que producen o desmantelamento de Nova Galicia Banco, o desmantelamento do sector productivo, que produce que os povos non poidamos decidir e que se aplique de xeito automático a devaluación social e o empobrecimento, nese dogma neoliberal tan concretado en todas estas sucesivas reformas, fai ter dúas consecuencias fundamentais, que son, por unha parte, a retirada da política económica das mans dos gobernos elexidos democráticamente ou aparentemente ou formalmente, e deixando, nese caso, as decisións en mans de tecnócratas, en mans de expertos e expertas, pero tamén, evidentemente, hai mulleres en todas partes, que non renden contas á cidadanía e, polo tanto, que fan unha verdadeira suplantación dunha decisión democrática. E, en segundo lugar, nunha imposición de reformas estruturais, como dixo Draghi naquela intervención que foi famosísima, non? E que di, hai que poñer fin
ao modelo social obsoleto. Por iso, nós, cando no Parlamento Europeo tivemos a ocasión de ver a Draghi, dixemos que cómodo é para você estar sentado na poltrona mentras a xente pasa fome. E é así. É unha desvirtuación da democratización da política económica consolidada, ademais, sen democracia. E iso quería facelo como primeira análise para ir xa adiantando no caso do BNG no Parlamento Europeo, para que vexades cal é o marco no que traballamos. No? É un marco complicado, é unha casa na que non somos unha voz de 754 voces, bueno, hai quen non ten nin voz ali porque non falou nunca, por exemplo, pero ese marco que ademais está decidido polos Estados membros no Consello, que está decidido pues, con esas reglas de fraternidade europea, como a chamada confianza mutua, na que un Estado membro pode denunciar a outro para decir que non cumple os objetivos de pagamento da débeda, é eso a fraternidade europea que defendían. E nese marco temos a un Parlamento Europeo que aumentou competencias dende o ano 2009, que ten moitísimas máis competencias, ten codecisión en determinadas materias, como a política agraria común, como a política pesqueira común, outras moitísimas, medio ambiente, etc. Pero que a medida que as súas competencias aumentaron, resulta que hai maior descrédito da cidadanía polas no caso das institucións europeas, maior lonxenía, decisións que en parte son aplicables e son culpables os propios Estados, que nese Consello de Ministros e fundamentalmente no ECOFIN da zona euro no Consello de Ministros de Finanzas deciden parcialmente e de xeito non democrático estas decisións. Entón, ese é o marco no que traballamos, decidindo políticas como orzamento europeo que en determinado momento pode chegar ao ECOFIN e pode rachar, ou decidindo unha política agraria común que podemos pois nos defender que exista a maior superficie agraria útil, que exista a denominación de agricultor ou agricultora activo que se dedica verdadeiramente ao cultivo da terra, ou que exista o recoñecemento da pesca artesanal e do marisqueo, que non estaba incluído e que foi, grazas a unha emenda do BNG, incluir e recoñecer o marisqueo a pé. Podemos facer todo iso e chegan os Estados e poden tumbar todo iso. Nese caso, queremos decir e explicar nun balance do traballo do BNG no Parlamento Europeo que cuantitativamente ou cualitativamente o BNG no Parlamento Europeo púxolle voz a Galiza na Eurocámara e foi a única organización política que non só puxo voz, senón que convertiu un escano que era, en principio, dunha organización política ou proposto ou axeitado ou enfocado polo Bloque Nacionalista Galego no escano do pobo galego, e este foi, sen dúbida, o escano do pobo galego. A ponte da cidadanía galega para trasladar os problemas que lle afectan foran as preferentes, foran os problemas territoriais, fora o accidente e o xuízo do Prestige, foran os problemas da PAC, foran os problemas da PPC, foran numerosísimas cuestións como os problemas sociais, os desauficiamentos, pero non só iso, senón que esa ponte da cidadanía o que convertiu é deixar en evidencia que as outras forzas políticas non acuden ali, senón que acuden en forma de consenso, dese mesmo consenso que fan no caso do Estado español, para explicar e para defender políticas pactadas bilateralmente que son moi semellantes ás do ECOFIN. E, polo tanto, nós temos unha visión diferente, unha visión alternativa, unha visión cercana á xente, unha visión que é unha visión integral da política para que un escano galego non só sexa defender os sectores produtivos, que é o 99,9% do noso traballo, senón que tamén nos lembramos das cuestións das que ninguén fala. Lembrámonos do sufrimento, da injustiza, da desigualdade, lembrámonos da xente que non ten voz, lembrámonos da inxerencia no principio de soberanía, non só aquí, senón noutros lugares, como foi o caso de Repsol, e tamén nos lembramos de ter unha visión internacional, porque, como decía Castelao, mal amaríamos a humanidade senón amamos a nosa patria, e, polo tanto, esa visión que temos nese marco complicado, con esa dificultade de traballo nun espazo que está absolutamente dominado polos Estados e por visións moi economicistas, de defender temas que ninguén defende, e eu creo que aí está o valor
tamén do noso traballo, en trasladar e en dar voz a quen non ten voz e en facer que o pleno recoñecimento de Galiza como nación no mundo, o recoñecimento da identidade cultural, da identidade lingüística, da defensa do territorio e, sobre todo, dos dereitos e liberdades públicas adquiridos, fagámolo ou fixémolo, ou polo menos, con humildade tamén hai que decilo, tentámolo facer dende o BNG, non? E digo tamén como última cuestión que dentro dese enfoque do dogma neoliberal construímos tamén un espazo de traballo e de enfoque alternativo ao que pode ser esas visións bipartidistas que foi o traballo realizado no noso grupo parlamentario, tamén na ALE e tamén con deputadas e deputados da esquerda europea en xeral, porque aquí hai unha tendencia moi clara a decir que o mellor, sobre todo por parte de algúns membros de outros partidos políticos que nos ven como unha minoría, pero no sentido de que pode facer un diputado, unha diputada do BNG nas Cortes ou no Parlamento Europeo, pois pode facer precisamente o que eles non fan, que é convertir que se sexa a voz da cidadanía galega, facer sentir que Galicia é unha nación e ten que estar alá onde se deciden as políticas, e neste caso a política europea é importantísima na toma de decisións, porque queirámolo ou non, é unha política que se nos impón ou que non se nos preguntou como teria que ser, pero que existe e que temos que ter unha reacción, unha acción e non unha omisión, senón unha reacción ante certas políticas que son moi invasivas e que, dende logo, pois non favorecen os intereses galegos en moitas áreas. Pero nós, como BNG, temos a responsabilidade e, sobre todo, a legitimidade popular, pero a responsabilidade fundamentalmente de ir aos parlamentos e de ir aos espazos onde se decide cuestións de importancia para o noso país con rigor, con solvencia e, sobre todo, facendo o traballo. Non imos ali para facer outras cousas, porque o que hai precisamente é que convertir eses espazos na maneira de poder visualizar a problemática galega, xa sexa o problema das rías, que foi desgraciadamente pois unha auténtica manipulación do PP, pero que nos sentimos orgullosos polo menos de levar a Libexo a Mercedes, de levar os problemas de contaminación alá, de traballar sobre todo no común e na cercanía cos colectivos e coas asociacións, coas organizacións, coas plataformas, se sexan de minería, se sexan da defensa das rías, se sexan de todo, como se foramos unha ponte de transmisión. Nos non somos o obxectivo nesa macroinstitución que é a Unión Europea, senón que somos a ponte de transmisión e, polo tanto, unha cousa é clara: se existe Galiza na Unión Europea ou se existe, non foi porque a conselleira Rosa Quintana fora falar ali cando se reformou a PAC. Que curioso que viñera o ministro de Agricultura de Escocia a falar con nos na ALE e que non viñera a conselleira de Pesca Galega. Ou que curioso, non o vexo por aquí, pero antes estaba, que cando foi o tema do acordo de Mauritania tibera que ser Xabier Aboi quen fora ali e non a conselleira de Pesca. Que curioso, non? Que non teñan nin sequera unha posición proactiva para defender as preferentes, ou que teñan unhas negociacións previas cos eurodiputados ou eurodiputadas galegas que o mellor estamos en comisión, ou estuvemos, porque xa non son, en comisións que decidían o marco financiero plurianual, ou que decidían o que ían ser os fondos de cohesión. E como eso non o fai ninguén, pois o que conseguiu o escano do BNG, ou o que conseguiu o BNG en xeral, foi que fora o escano do povo galego e que Galiza existira como nación ali e en todos os lugares onde se fala dela e, sobre todo, onde se decide por suplantación e por falla de soberanía e por non exercer as competencias dela. Moitas grazas.